Xosé, gracias por estar neste pequeno conversatorio que imos iniciar a Marea de Vigo. Ademais, queremos facelo cun formato así de conversa para precisamente agora que empezan todos os traballos de redacción do novo Pexón. Eu, en nome da Marea de Vigo, agradecerte que estés aquí, presentarte, porque seguramente toda a xente que queira participar vendo este conversatorio lle gustará saber quen eres, e ademais porque nos axudaches moito a Marea de Vigo, a xente de Compostela, pero non me dante ti, para tamén entender cal tiñan que ser o horizonte do plan xeral en unha cuestión, ademais, que non é menor como é a rehabilitación urbana. Ti, como arquitecto xefe da Oficina de Proxectos e Infraestructuras do Consorcio do Concello de Santiago, unha figura, ademais, que para nós é moi interesante, porque, bueno, no seu día Santiago supo aproveitar esa figura de consorcio entre diferentes administracións, pero é máis interesante pola cuestión da rehabilitación urbana. Nos sempre decimos que temos 3 cascos históricos que deberían de ser o primeiro motor inicial incluso do planeamento, e en ese pequeno faladoiro que imos abrir, pois creo que hai 3 bloques que podríamos perfectamente iniciar. Un do modelo de cidade, que obviamente eso é o gran tema do plan xeral, e xusto ahora acabamos de recibir pois o que vai ser a metodoloxía xeral e o diagnóstico socioeconómico dese futuro plan, que realmente é unha revisión do plan do 93 vixente. Tamén que falemos un pouquiño de vivenda, ademais o calor da subida dos alugueiros aquí nesta cidade, que xa está por enriba do 30-40% en períodos trimestrais, e obviamente tamén esta cuestión da rehabilitación urbana. Estamos nun espacio, ademais, que forma parte tamén desa rehabilitación cultural que require Vigo, o espacio Cubo, que lle agradecemos moitísimo poder empezar estos pequenos faladoiros, e gracias por estar aquí. Bueno, empecemos un pouco a dialogar. Eu, simplemente unha cuestión, notorio que a Marea de Vigo tivemos unha posición bastante hostil ao plan xeral do 2008, que finalmente foi anulado por unha cuestión moi formal, e non por eses grandes números ou por ese desenvolvemento absolutamente irreal da cidade que plantexaba. Polo tanto, ademais, agora, a poucos meses das eleccións municipais, o que nos interesa é precisamente abrir ese debate sobre o modelo de cidade. Non tiene algún momento falabas deste concepto de cidade capturada, dese secostro prácticamente do urbanismo, pero tanto do urbanismo do planeamento, e a nos non sei como ves ti o que debería de ser ese modelo de cidade liberada, neste caso, que debería ter Vigo, e sen esa presión pois dos grandes intereses económicos, dos PERIs, dos grandes proxectos urbanísticos. Un pouco como ves ti como podría ser este mecanismo a desarrollar no planeamento de Vigo. Sí. Bueno, antes que nada, permíteme tamén agradecer a invitación, claro, a Marea de Vigo, e decir que é un placer, xa coincidimos algunha outra vez aquí. Eu creo que estades facendo na lectura que se fai desde Santiago, nas conversas con vos e a través da prensa, un moi bo traballo. Creo que tendes xa as cousas bastante claras, e a miña aportación aquí vai ser a de facer de un interlocutor un pouco entre as posicións vosas, que a min xa me parecen bastante razonadas, razonables, sensatas e necesarias, non? E polo tanto vos animo a seguir en esta liña. En todo caso, aquí estamos para botar unha man, e esta reflexión que vamos facer un pouco, e que, bueno, pues pretende chegar a máis xente a que hoxe está aquí, sirva un pouco tamén para iniciar esta discusión ou este debate sobre o modelo de cidade, que eu creo que é o que sustancia o que posteriormente se debe facer, non? É dicir, se non temos claro o modelo que se persigue, pois difícilmente vamos a poder desenvolver un planeamento sensato, razonable, non? Eu creo que un dos, como explicabas antes, eu levo 25 anos traballando en Compostela, e creo que si en Compostela houve algún acerto é que efectivamente había un modelo de cidade detrás do que se pretendía facer, non? Despois da traxectoria do plan do 93, en fin, e todas as revisións posteriores que non foron adiante, 2001, 2003, etc., non? Eu creo que se evidencia que o plan de Vigo é un plan, efectivamente, como ti dices, capturado na medida en que nunha cidade que ten en torno a 16.000 e pico vivendas baleiras, non? Según os datos de 2011 do INE, que sentido ten propoñer
pois houve varias cifras se barallaron, pero sí, desde 60.000 hasta 120 e pico mil. Sí, chegou a estar prácticamente en duplicar o parque de vivendas existentes. En duplicar. 120.000 vivendas para un horizonte, ademais esos son datos do INI, de 117.000 familias, unidades familiares que poderían ser. Creo que hai unhas 144.000 vivendas no Concello. Claro, propoñer un plan que en 12 anos desenvolva outras 122.000 ao servicio de quen está ese planeamento. Pois, bueno, non fai falta ser moi listo, non, evidentemente o servicio da ciudadanía e do ben común, pois non. A min hai unha cousa, estiven agora na Laguna nun encontro de Cidades Patrimonio nos que participo nos últimos anos en representación de Santiago, e tuve a ocasión de partir con Federico Aguilera Klink, non? Federico Aguilera, que é un economista catedrático de Economía da Universidade da Laguna, da que nacido en Ciudad Real, e un experto en economía da auga, entre outras cousas, fixo con Xosé Manuel Naredo publicacións interesantísimas sobre as infraestructuras e ten un decálogo que se chama Decálogo de Deterioro da Calidade Democrática. En este decálogo, unha das cuestións que lle parecen claves é a declaración fraudulenta do interés público por parte das administracións. Entón, eu creo que a reflexión sobre o que é o interés común, o interés público, o ben común, é moi importante desde o punto de vista da pedagogía, que a xente entenda o que é bo e o que é malo. E como o urbanismo é unha especie de black box, unha caixa negra na que as cuestións técnicas ás veces impiden entrar, non? Porque baixo esa capa de tecnicismos se esconden casi sempre intereses e non sempre o servicio de interese público, pois hai que deixar claro moitas veces que esas declaracións de interés público son fraudulentas, non? E eu creo que esta é unha cuestión clave para empezar. Que é bo para a cidade? Que é bo para a cidade? Bueno, pois, isto é unha das cuestións que hai que clarificar antes de redactar un plan, non? Podemos entrar agora a decir. Evidentemente, ademais, nós facemos aquí unha reflexión que a zorosidade do urbanismo en Galicia nos últimos anos sabemos cal é, poucos concellos foron capaces incluso de levar adiante plans xerais, temos moitos concellos intentando, pois Cangas, por exemplo, non, moitísimos anos intentando levar adiante un planeamento actualizado e as grandes piezas especulativas, como pode ser Masó moitas veces, condicionaron incluso pois, a dificultade de actualizar o plan xeral. Vigo ten un plan xeral ahora mesmo do ano 93, que ven dunha revisión, ademais ven de un plan xeral anulado previamente, non? Unha das cuestións que nos, pois, moitos actos que estamos facendo polos barrios é a plasmación de que hai efectivamente un urbanismo que está, non sei se capturado ou cando menos encapsulado un pouco a previsión de futuro do que queira facer pois o sector inmobiliario. Nos, por exemplo, falamos de que hai moitas piezas urbanas, os famosos PERIs, que levan 40 anos así delimitados, pero nunca desenvoltos, non? Está unha realidade, ademais, que pois moitísimas familias están preguntándose como despois de 40 anos non se buscou unha solución ás urbanizacións necesarias nese ámbito, non? Eso para nós sería unha parte esencial de redefinir o modelo de cidade. Nos, por exemplo, estamos vendo cousas interesantes en Córdoba, a través de eses fondos europeos, dos fondos EDUSI, precisamente, se está axudando a que a xente desenvolva as partes urbanísticas que requiren eses PERIs ou eses ámbitos e pois se urbaniza ou non se urbaniza, pero se fan as dotacións, se fan as rúas, se fan toda esa parte periférica, non? Esa cuestión tamén para nós é importante, porque en algún momento o modelo de cidade que se quere desenvolver tería que contrarrestar o modelo de cidade que nós aquí decimos, bueno, pois que é unha especie de pastel troceado e en determinados momentos pois o sector inmobiliario, o sector da promoción o que colle a parte do pastel que leva máis nata ou a parte do pastel que leva guindas, non? Pero sí que hai unha idea para nós importante que tamén queremos transmitir, que é a improvisación, non? Como a través da lei do solo, como a través do seu regulamento pois se intenta moitas veces improvisar. E un día se nos ocurre a través dunha lei que non é a lei do solo, pero que sea unha lei de acompañamento, pois inventar unha ordenación provisional para legalizar o suelo urbano consolidado, que con todas as dúbidas que está tendo tamén a propia Xunta de como vai a desenvolverse iso, a lei o que di é que vamos a legalizar o suelo urbano consolidado en 3 anos e medio o resto do plan,
pero logo tamén como se modifica de maneira express unha lei do solo, pois prácticamente neonata, e se vai modificando a medida de esos intereses. Primeiro se intenta modificar para encaixar a ampliación de Citroën, que non era unha ampliación, era un cambio de edificabilidade, e agora moi recentemente se intenta facelo, non aquí tanto, pero sí que nos afecta en Mos, para encaixar a cidade deportiva do Celta. Esa preocupación que temos nós de que Vigo vai a ser unha especie de concello cobaya, que seamos un pouco de testeo e proba das administracións en cuestións urbanísticas que teñen que adaptar ao novo plan xeral. Por lo tanto, a primeira gran reflexión que nos preocupa é se vai haber unha alta participación no proceso de elaboración do planeamento. Problemas que temos? Creemos que solvente a empresa que foi contratada, non temos ninguna dúbida, pero creemos que non era a mellor oferta en canto a participación. Non sei, hai experiencias de participación urbana para precisamente poder desenvolver ese plan xeral, pero non no proceso da aprobación inicial ou cando está o borrador en toda a mesa. A participación non é nesta cuestión. Bueno, non estamos facendo referencia a Porto Cabral, que tamén trata de impoñer un modelo que na Coruña se ensayou e que é absolutamente fallido, que destruiu a cidade consolidada, que destruiu as estruturas comerciais da cidade consolidada. Temos o caso da Coruña, non? Eu entendo que este neovazquismo, non, que en estes momentos goberna a cidade de Vigo, se consigue seguir o camiño da Coruña, pois, bueno, mal asunto, non? Eu, en relación a isto que dices da participación, eu quería decir que deberíamos de refinir o concepto de urbanismo. Por qué? Porque a xente, en xeral, non? O cidadán medio, cando se fala de urbanismo, que está pensando? Está pensando no urbanismo especulativo, facer vivendas, facer rúas, facer urbanizar, non? Ese concepto de urbanizar que implica basicamente modificar a natureza do entorno urbano, non? E aumentar a superficie de solo artificial, non? E construir. Bueno, cuidado, temos que partir de que o urbanismo é unha disciplina que en principio está ao servicio do ben común, é dicir, que se busca co traballo urbanístico? Se busca o bon vivir das persoas. É dicir, hai que recuperar este sentido, non? É dicir, temos que pensar que a través do urbanismo temos que conseguir que se satisfaga un dereito que é básico, que é o dereito á cidade, non? E se debe compensar, por certo, que hai artigos da Constitución que se non lles dices a xente da Constitución Española que son artigos da Constitución Española, poderían parecer sacados dun texto de Harvey, non? Por exemplo, o concepto do interés social da propiedade privada é un concepto que figura na Constitución Española, non? Pero, bueno, quen lle fai caso, non? Despois falaremos do dereito á vivenda, que tamén non só se fala do dereito á vivenda en términos xerais, sino que se dice explícitamente no artigo correspondente que as administracións implementarán, digamos, a legislación necesaria, o aparato legislativo necesario para facer efectivo ese dereito, non? O sea, a través das leis de vivenda, etcétera, etcétera. Claro, retorno ahora ao concepto de políticas capturadas. É un concepto dun politólogo norteamericano de 1993, Richard Schaefer, e fala da captura do aparato legislativo. Que capacidade legislativa teñen os concellos? Basicamente, o desenvolvemento da legislación urbanística, non? Porque o resto son ordenanzas menores e tal. Entón, en este sentido, cando na democracia, a chegada da democracia, os alcaldes empezan a descubrir o potencial que ten o urbanismo, digamos, para moitas cousas, desde logo para modificar a cidade, pero tamén para financiarse, para financiar o concello, incluso, bueno, como moitas sentencias judiciais teñen comprobado, para financiar os partidos e para a corrupción, é obvio que se está pensando, pois, nun crecemento desmesurado que ofreza plusvalías a quen capturou esa capacidade legislativa. É dicir, os plans están ao servicio dos intereses que financian os partidos que gobernan. Isto non o digo eu, o din moitas sentencias, o din, en fin, estudios diversos da comunidade europea, en fin. Quero dicir con isto que o plan de Vigo evidencia, e tamén, bueno, hai unha tesi doctoral, coñeces a este xeógrafo vigués, chama Souto, non sei, a súa tesi doctoral exemplifica moi claramente que xa non só o urbanismo, o planeamento urbanístico actual, sino toda a evolución urbanística de Vigo desde finais do 19 en adiante é un exemplo claro de como as oligarquías locais evidentemente manipularon o crecemento da cidade ao seu servicio. E eu creo que este plan
é un exemplo desto, non? Precisamente esa tamén é unha das, polo menos das tesis iniciais co que a Marea quere iniciar tamén os traballos metodolóxicos. Nós queremos facer un traballo en paralelo. Non é porque non nos teñamos sospeitas de que se quere reeditar ese modelo de cidade expansiva, ese modelo de cidade, pois un pouco neso, non? De reparto de prebendas, senón que temos evidencias que son así, non? Claro. Documentación que vai chegando, pois, por exemplo, por poñer un dato que é bastante ilustrativo, esa gran ronda periférica de 4 carriles a cada lado que atravesa a cidade de maneira longitudinal, que permitía un montón de desenvolvementos urbanísticos que estaba no plan do 2008, que xenerou ademais unha dinámica de alegacións, pois por enriba das 6.000 alegacións. Na documentación que se lle presenta ás empresas que queren concursar na redacción do Plan Xeral, na documentación que o Concello de Vigo, a Xerencia de Urbanismo, pon a disposición das empresas redactoras, volve a estar o estudio de viabilidade con un informe do ano 2016 de técnicos municipais recomendando a adopción e a inclusión desa ronda, non? Pero para ir centrando a cuestión da vivenda, que eu creo que ademais neste momento, nun momento ademais, pois aí temos moitas discrepancias, aquí incluso co sector da promoción, non? Durante moitos anos, a gran crítica que facíamos a Marea de Vigo, outros colectivos contra o Plan Xeral, era precisamente, pois primeiro, que nun Plan Xeral a un horizonte de 25 anos decía que Vigo íbamos a rozar, eso está na memoria, os 450.000 habitantes, e non a área metropolitana, sino que decía que Vigo en 25 anos pois íbamos a tener só o término municipal ese censo, non? Realmente, os últimos datos do censo, a pesar de que é certo que nesta metodoloxía pois chegan ata os datos de 2011, pero falábamos antes, non? É certo que son os datos publicados polo INE, pero podemos ir ao padrón e podemos ir a outras opcións que fontes para actualizar esos datos, que permiten saber que Vigo é obligado a traballar con datos reais. E ademais creemos que, bueno, que esas progresións eran brutais, esas progresións de vivenda, pero precisamente a gran discusión que entra ademais agora pois nunha situación non precisamente tranquila, senón que xenera moitísimo ruido social, que é o tema da vivenda. O gran argumento que tiñamos nós para decir que o plan tiña que redefinirse era a cuestión da vivenda pública. Sí. E cando falamos de vivenda pública, nós aquí en Vigo decimos todas as fórmulas posibles. Para nós vivenda pública pode ser a adquisición directa do Concello e crear un parque de vivenda municipal, sobre todo centrado na cuestión de emerxencia. Logo aí entra un debate histórico que son os convenios urbanísticos que se fixeron durante 20 anos, nos que o promotor cedía o 10% do aproveitamento lucrativo ao Concello, e o Concello de Vigo nunca o exerceu. É dicir, estamos falando pois que de grandes promocións ter o 10% das vivendas significaría que ahora mesmo o Concello de Vigo tería pois 70, 80 ou 100 vivendas que podría utilizar nese parque público. Decidiuse vender ese aproveitamento lucrativo ou incluso en casos que estamos vendo nin siquiera executar a opción de reclamalo, ¿no? Eso é grave. Grave porque nos limita a hora de ter un parque público, pero a cuestión da vivenda nesta cidade, un parque absolutamente desfasado, con vivenda obviamente baleira e sobre todo que logo falaremos de rehabilitación o que supón dos cascos históricos da cidade. O mecanismo que nos detectamos que falla é o instrumento público que permite desarrollar esa vivenda pública, é dicir, pois unha empresa municipal de vivenda que creo, non sei se en Santiago sigue sendo pública, pero que en algún momento existiu como mecanismo regulador, ou incluso os modelos que, por exemplo, existían no País Vasco, non? Que a nos gustaba moito, pois Orubide, aquela empresa, había dous organismos, unha empresa, por así decirlo, autonómica de vivenda e unha empresa de planeamento, non? Correcto, sí. Creemos que é un bo momento de plantexar para mellorar a vivenda en Vigo, eliminar a Xerencia de Urbanismo, creemos que é un organismo que perfectamente podría ser sustituído por esos órganos, pero non sei se ves que é o gran cabalo de Troia precisamente para acabar con iso, a cuestión de que pois un pouco ir un pouco a esa reflexión que facía o goberno a Unión Europea, que non entendía o asente urbanizador privado, non? Que aquela sentencia de, aquel tema do informe Auken, non? Que non entendían como moita xente chegaba aquí, estranxeiros sobre todo que compraban vivendas no Levante, compraban esas vivendas porque un interés xeral de un campo de golf ou de algo se expropiaba. Pues, correcto. Como se pode artellar a través do planeamento e a través sobre todo desa intervención urbanística, intervención sobre todo sociocomunitaria que nos consideramos que vai a reclamar vivenda pública, paralizar unha cousa tan sinxela como o precio dos alquileres. Porque o argumento dos promotores, esa gran discusión que temos con a Proin, é que a única maneira de parar co precio, estabilizar o precio dos alugueiros é
que eles, é dicir, a vivenda libre. Ponencia ao informe Auken, que eu creo que ainda que do ano 2001, ahora máis ou menos, eu creo que é plenamente actual, non? O sea, eu creo de feito estaba o Plan Xeral de Vigo dentro do informe Auken porque estaba incluído como un dos exemplos. Un caso paradigmático, digamos, non? Claro, tema de vivenda. Eu creo que a época da burbulla inmobiliaria demostrou clarísimamente e de modo irrefutable, técnicamente irrefutable, que o aumento de vivenda libre no mercado non favorece en absoluto a satisfacción do dereito de acceso a vivenda. En absoluto. É dicir, o mercado vai a seguir producindo vivendas ao precio que o propio mercado establece. Como un mercado desregulado, basicamente, a vivenda seguirá sendo inaccesible para a maior parte das capas da poboación, non? E, polo tanto, desde o meu punto de vista, e non só desde o meu punto de vista, sino desde o punto de vista dos expertos en vivenda, o único modo de, como xa moi ben explicache ti agora, non? De favorecer unha baixada dos alugueres, ou, digamos, de iniciar un proceso de modulación, porque, claro, estamos falando de que non se cambia o mercado de alugueres en 4 anos, me explico. O único modo de iniciar, e hai que inicialo, non? É facerse con un parque de vivendas público, é dicir, patrimonializar o Concello, inicialmente con solo, pero desde logo con vivenda pública. E se ese proceso non se inicia nunca avanzaremos nel, non? É dicir, este proceso que se produciu tamén en outras cidades galegas, de que as cesións por aproveitamento se monetarizaban, o sea, se cambiaba a vivenda por cartos que despois se utilizaban non en política de vivenda pública, sino en outras cousas, rozaba, por decir que estaba plenamente no ámbito do ilegal, entón, claro, por fortuna hai concellos como o de Ferrol, donde hai 1.100 vivendas públicas en Recimil, donde por fortuna o Concello de Ferrol está facendo unha boa labor con grandes dificultades, desde logo, por recuperar esa vivenda pública, pero en este ámbito sí que teño que matizar un pouco o que acabas de comentar, non? Eu creo que nunha cidade con 16.000 e pico vivendas baleiras, eu creo que o esforzo público debe de centrarse na posta no mercado desas vivendas baleiras. Mecanismos, pois moitos. Desde logo, hai que negociar cos propietarios, pero basicamente eu non creo, porque tamén a propia experiencia nosa de Compostela e outras cidades así o corrobora, que a inxección de cartos públicos nos bolsillos privados para a rehabilitación sexa útil. En estos momentos está en período de estudio o anteproxecto de lei de rehabilitación, rexeneración e renovación urbanas de Galicia. Bueno, eu teño o borrador e unha das cuestións nas que incide é unha cuestión que eu creo que debíamos de ter xa superado, porque que a propia experiencia galega demostra que a inxección de cartos públicos en bolsillos privados non xenera máis que procesos inflacionistas e especulativos. Entón, eses cartos, para min, hai que priorizar, porque hai cartos según para que. É obvio que todos sabemos que según os criterios de priorización da elaboración orzamentaria, pois hai políticas que son posibles ou non, non? O sea, este xogo que fai agora Feijóo dicindo, non, es que si gastamos en la non sei que, non podemos gastar en isto. Non, perdón, van a ustedes a gastar 17 millóns de euros nun edificio da Cidade da Cultura. Non me veñan a decir agora que non hai cartos para vivenda pública, non? Porque é unha cuestión de prioridade. Entón, eu digo que o que hai que facer é basicamente mobilizar a vivenda baleira. E hai moitos mecanismos. Temos exemplo, por exemplo, do País Vasco, como tú moi ben dixeche, onde hubo políticas exemplares. Bueno, Xavier Burón, o que foi director xeral de vivenda no País Vasco, que agora está traballando no Concello de Barcelona cunha oficina espléndida, está facendo cousas moi boas en Barcelona e as fixo no País Vasco. Temos ese exemplo como outros, non? Pero eu lle diría aos promotores que a vivenda libre non resolve o seu negocio, pero o acceso á vivenda por parte das capas, digamos, menos favorecidas económicamente da poboación, dende logo que non. Evidentemente, ademais, nos pensamos que Vigo chega tarde, non? Hubo un plan urban no seu día, que era unha rehabilitación un pouco nese tipo. É certo que temos un consorcio
aquí hai un consorcio do Casco Bello que funciona, bueno, nos pensamos que non xestiona ben o patrimonio que xenera, porque hai moitos locais, sobre todo na cuestión dos locais, non tanto na vivenda como na cuestión dos locais comerciais, que ao fin e ao cabo pois son os que dan vida ao barrio, que xenera un proceso tamén de que as familias se vayan consolidando aí, pero que tamén nos a sensación que se chega tarde, entre outras cousas, porque a ordenanza que regula os solares baleiros e que regula a edificación forzosa, aínda acabamos de aprovala agora, este ano. Estamos nunha cidade onde hai moitísimos non só solares, pero non tamén edificios que teñen obrigatoriedade e que incluso cando nós, como grupo municipal, introducimos o criterio, ademais, un pouco fixándonos na ordenanza, neste caso de Compostela, non? Que non é só obligar ao propietario, senón que o propietario de non facelo, a expropiación forzosa pública debería estar recollida, non? Correcto. Se nos di que eso non é. Que ahora que toca simplemente identificalos, é dicir, pues facer un listado deses solares ou eses grandes edificios, e ademais algúns deles dentro do que é a contorna histórica, se nos di que chegamos tarde, non? E aí creo que podemos chegar ao terceiro bloque que creo que ademais no seu día, e ademais foi no pleno, provocou unhas risas así generalizadas, tanto o alcalde como o resto do grupo municipal socialista. Dixemos, pois non sei se te lembras que o Plan Xeral de 2008 tiña pois eses procesos, creo que eran cada 4 anos, que se iba desarrollando determinadas fases do plan e iso generaba as cargas urbanísticas que iban desenvolvendo o resto do plan, non? Nos dixemos que iso era bastante irreal, entre outras cousas porque Porto Cabral financiaba a Rolda financiaba, e ademais eran cuestións de dudosa, pois primeiro de dudoso interés público, pero tamén de dudosa realización. Nos introducimos un debate que decíamos, ese é o motor económico, incluso a nivel de carga urbanística, que desenvolve o Plan Xeral de Vigo, é a rehabilitación integral dos 3 cascos históricos. Eu sempre me refiro aos cascos históricos como o de Bouzas, o Casco Bello Alto e o Casco Bello, digamos, que temos máis en mente todos, non? E mirámonos un pouco en que foi procesos parecidos, por exemplo, o Porto, non? Que fixo unha rehabilitación brutal do seu casco histórico e xenerou tamén unha dinámica diferente. Económicamente ou dende o punto de vista urbanístico é posible que eso sexa un motor do Plan Xeral ou dende logo podería xenerar tamén unhas dinámicas de incluso vivenda rehabilitada no cascos históricos é máis cara e xenera mellor esa contradición. Non sei como ves. Bueno, vamos, estou de acordo contigo. Creo que, xustamente, e creo que non só o modelo de Compostela, sino o de outras cidades que apostaron por rehabilitación antes que en Compostela, incluso, non? Demostran que, efectivamente, ese motor de arranque dos procesos rehabilitadores dos ámbitos históricos, sempre que se orienten adecuadamente, e dramatizamos isto, efectivamente, xeneran tamén un gran volumen de negocio, porque a rehabilitación das vivendas, bueno, pues que están baleiras ou incluso do parque inmobiliario que está obsoleto porque hai temas de eficiencia enerxética, non? O tema das novas carpinterías, dos novos sistemas de acondicionamento térmico, consumo, etc. Todo o que ten que ver ca rehabilitación enerxética dos edificios e ca rehabilitación física, estamos falando de 17.000 vivendas baleiras, máis todas as que necesitan rehabilitación. Eu creo que me sorprende que os promotores, a Asociación de Promotores de aquí non se centre en ese sector que é un sector estratégico e que está sendo o futuro xa hai anos por el centro Europa, non? Falábamos antes de vivenda pública. Quería poñer o exemplo de unha cidade como Viena. Viena é unha cidade que foi, digamos, do inicio do século 20, non? Desde a Viena Roxa, aquela e tal, en adiante gobernada por gobernos de centro-dereita, centro-dereita. Sin embargo, unha cidade que chegou a ter 300.000 vivendas municipais en aluguer social, 300.000. Agora, digamos, os gobernos de dereita últimos venderon parte delas, hai en torno a 250.000 vivendas públicas, non? Que son prácticamente todas, están ubicadas no meollo da cidade, é dicir, na cidade consolidada, non son vivendas de crecemento periférico, sí, algunhas delas, non? Por tanto, esa política de aluguer que alcanza, digamos, o parque en aluguer municipal de Viena alcanza o 30% do parque total, non? Está claro. Estamos falando, pero claro, estos empezaron hai máis de 100 anos, non? Sí. En algún momento hai que empezar. Entonces, claro, xa entendo que obter resultados non se obteñen en 4 anos. Este cortoplacismo destes gobernos, non?
fai que non iniciemos nunca estes procesos, e son procesos necesarios. Podíamos facer unhas pequenas contas do que significaría en términos económicos para a cidade a rehabilitación dos millóns de metros cuadrados que hai, digamos, os procesos de rehabilitación se moven entre 300 euros metro cuadrado rehabilitación lixeira hasta 1000 e pico euros metro cuadrado si é rehabilitación intensa, non? Multiplicamos esta cifra polo número de metros cuadrados de vivendas, non só as que están baleiras, sino todas aquelas que ainda están ocupadas requiren, vamos, hai un campo amplísimo para o futuro do sector da construcción, cunha vantaxe, ademais, e é que esta rehabilitación facilita o acceso a traballos de pequena escala a moitas pequenas empresas, digamos, do ámbito local, non? E, por tanto, favorece a economía local, non? É difícil que as grandes inmobiliarias ou as grandes empresas constructoras lles interesen as pequenas obras. Sin embargo, facilita a consolidación dunha rede de pequenas empresas locais, non só directamente as que construen, sino todas as que ofrecen materiais, servicios, etc. E eu creo que o desenvolvemento da economía local tamén é unha das funcións do planeamento urbanístico, é dicir, facilitar a implantación dun modelo económico equilibrado na cidade, non? Podemos poñer o exemplo das cidades turísticas. A terciarización, digamos, económica da cidade perxudica moitísimo a cidade, por moitas cuestións que podíamos entrar, non? Entón, ese equilibrio entre sectores, incluso o primario, que é o sector máis abandonado dentro dos ámbitos urbanos, require dunha certa potenciación, pois, para alcanzar certos grados de soberanía alimentaria local, por exemplo, non? O cal non só impide o crecemento periférico, sino que tamén favorece, bueno, pois, a menor produción de CO2. Entraríamos nun concepto máis territorial e ecolóxico do que significa o desenvolvemento urbano. Un desenvolvemento que está máis ligado ao crecemento hacia dentro, ao decrecemento, que ao crecemento expansivo, como ti moi ben decías. Bueno, eu quería rematar con dous exemplos do que falamos en todas as cuestións, en dotacións culturais, equipamentos públicos, esas dúas grandes pezas que pretende ademais Abel Caballero que sexan pois, unha especie de gran presentación da súa xestión, pero que durante os 10 anos ou 10 anos sei cando leva Caballero, no 2007 ata agora, esas dúas pezas que sempre recurrentemente se nombran, que son a panificadora e o barrio de Cura, non? Sí. Panificadora que xa sabemos que non pode ir a Biblioteca do Estado, era unha ubicación consensuada por todos os grupos e creo que socialmente estaba moi ben vista. No momento que non está esa gran biblioteca do Estado, nos plantexamos recuperar un gran contedor cultural para toda a cidade. Esa especie, ademais, no seu día, vindicada polo movimento asociativo, unha gran casa de solidaridade onde o tecido asociativo de Vigo tivera os seus locais, que houbera grandes espacios públicos, tanto para concertos, necesario, incluso para o que estamos facendo hoxe aquí, que foran tamén en espacios públicos. Eso que para nós, obviamente, o único que se fixo a través dese formato que cada día me gusta menos do concurso de ideas, que queda simplemente no concurso de ideas e que logo non se desenvolve máis alá, non? Que opinas desa peza e de convertir esa peza nun espacio público? En algún momento esa peza, o convenio urbanístico tiña un mínimo de vivenda do 40% e un máximo do 80%, non? E logo o barrio do Cura, que aí entramos que é unha peza privada, con manos de banca, en manos tamén de intereses, pero que algunhas cuestións que introduciron algúns colectivos, como da horta urbana, non? Reconvertir as zonas verdes en hortas urbanas e darlle continuidade a unha actividade que están facendo de maneira autónoma a un grupo de mozos e mozas moi interesante, pero de como integrar tamén esa gran peza que no seu día estaba pensada para unha especie de vivienda de luxo medio alto, como integrala pois, nun proceso tamén público de rehabilitación general dos barrios. Bueno, hai que engadir ao interese que ten o propio edificio da panificadora, primeiro pola ubicación estratégica, non? Entón, é unha oportunidade, dende logo, para crear unha infraestructura pública ou un equipamento, unha dotación destas características que seguramente é necesaria e dinamizaría socialmente, pero que ademais tamén está o propio interés do pasado industrial da cidade, non? Eu creo que o edificio ten grande interese, a arquitecta Iria Sobrino ten feito interesantes reflexións sobre o patrimonio industrial de Vigo e eu creo que esa operación de aproveitar, porque son elementos de oportunidade no centro da cidade que non hai que desaproveitar. Claro, fai falta unha iniciativa pública potente e fai falta vontade política, porque económicamente tampouco estamos falando de operacións que sexan moi gravosas e, sin embargo, que teñen unha alta rendibilidade social. Bueno,
pero como sempre, operacións de vivenda, como había na proposta da estación de ferrocarril, vamos, da intermodal de Compostela, donde se financiaba a parte pública coa especulación privada, ou, como pasa en Vigo, que a estación de Tom Maine, é dicir, a empresa de Adif que se encarga da explotación deses espazos, non recordo o nome, Auchan, bueno, é o grupo Auchan, Inmochan, efectivamente, bueno, pois plantexa unha infraestructura comercial que ten, non sei, 70.000 metros cuadrados, non recordo exactamente a cifra, pero que sería demoledora para o pequeno comercio da zona, non? Por non decir da cidade, non? Entón, falamos da estación de Tom Maine con 70.000 metros cuadrados comerciais, de Porto Cabral, pero bueno, estamos destruindo a cidade consolidada. A conta de que? De favorecer operacións especulativas. Bueno, por eso operacións como esta da panificadora teñen un valor tamén pedagóxico exemplarizante. Eu creo que hai que apoyalas e estou totalmente de acordo contigo. No, e ademais gustándonos o proxecto arquitectónico de todos os non sei se eran 25 proxectos que se presentaron, é o que precisamente conserva máis, non? É certo que tiveron que facer o concurso de ideas sin saber cal era o estado real, por exemplo, dos silos, que para non son unha parte da peza absolutamente necesaria conservar. Logo, o que te decía o barrio do Cura, non? De repente temos unha posibilidade de rehabilitación urbana importante, pero moi circunscrita a cuestión da edificabilidade da vivenda, non? Quizáis a un momento de, non sei como ves, de plantexar que as dúas pezas se integren na rehabilitación integral no barrio, non vai a ser que queden como dous grandes mamotretos non ligados ou pegados ao resto do que é a regeneración urbana de Vigo. Sí, claro, a ver, hai que ter unha concepción global da cidade. Hai que pensar que moitos dos problemas da cidade consolidada tampouco se resolven dentro, se resolven fora, non? Porque evidentemente a relación de Vigo co seu hinterland, o sea, que cos concellos limítrofes, non? Hai que pensar, recuperando un pouco o que falábamos de vivenda, que a cidade está perdendo poboación, é dicir, o centro da cidade perde poboación en dirección á periferia e a periferia perde poboación hacia os municipios limítrofes, non? Entón, bueno, eu creo que hai que ter en conta todo o conxunto da cidade, as dinámicas da cidade e da súa contorna, e en ese sentido, operacións que sexan integradoras dos barrios e que favorezan, digamos, como motor de arranque, políticas de recuperación, non? Pois eu creo que son fundamentais. Entón, a do barrio do Cura, digamos que fronte a operacións especulativas que se plantexaron no seu momento, eu creo que hai que ser un pouco prudentes e ter unha concepción do que significa eses tres, o papel que, como tú me ben explicabas antes, deben de cumplir eses tres ámbitos históricos na cidade de Vigo, que teñen que ser un motor e un exemplo, porque tamén é certo que temos que pensar que todas as políticas que se fagan nos ámbitos históricos sirven claramente como modelo para a súa exportación ao resto do ámbito urbano. En fin, todas as políticas de rehabilitación, de recualificación do espacio público, de regeneración social, de regeneración económica, un ámbito bastante acotado, non? E que permite facer florecer de verdadeiras iniciativas que despois son exportables ao resto da cidade e que poden constituir este modelo, digamos, que sustente un plan urbanístico sensato para esta cidade que xa leva sufrido moito. Sí. Eu só se allega a agradecerte que iniciemos este debate, ademais que o iniciemos a menos de 24 horas de coñecer o primeiro gran documento, que non é gran documento, pero é documentiño, vamos a chamarlle, do futuro plan xeral de Vigo. E ademais creo que seguiremos falando porque unha das cuestións nas que nos queremos ver nas cousas que se fan noutros sitios, que creemos, ademais, falamos de Viena, pero nas experiencias de rehabilitación, nas experiencias urbanísticas de donde gobernan gobernos do cambio de verdad, que tamén hai unha parte importante do cambio, pues esta participación cidadá, esta xestión, pero hai unha parte importante do cambio precisamente que o modelo urbanístico e o modelo de planeamento das cidades. Agradecerte esta reflexión e ademais vamos a seguir reflexionando. Veñen 3 anos, o plan xeral se lanza en decembro de 2018, prácticamente xaneiro, e a partir de ahora empezan a correr eses 3 anos e medio que, mentras non cambie a norma, vai a obrigar a ter un novo planeamento en Vigo, e esperamos contar tamén contigo para moitísimas reflexións, que nos quedan moitos meses de traballo e ademais de intentar colocar na senda política das eleccións municipais o urbanismo, que sabes que o que ninguén quere fundamental. Non coñezo todavía o documento porque acaba de sair, como dices,
pero estou seguro que o miraremos e sacaremos conclusións interesantes. Eu vos agradezo a vosa invitación e tamén decirvos que, bueno, que estamos aprendendo moito de moitos sitios o traballo que estades facendo aquí, de reflexión urbanística, de pedagogía cara á poboación, do que significa urbanismo. Espléndido traballo, espero que me intuides con el e sempre disposto a colaborar con vos, por suposto. Moitas gracias.